Que fixeron vostedes? Pintar monecas no chan? Para entender isto debemos rebobinar. No pasado mes de marzo, no pleno municipal, PEC presentou unha moción sobre mobilidade sostible e transporte colectivo, explicada nun TikTok anterior. E durante a intervención do goberno aconteceu o que vimos no clip. Mais adiante o BNG presentou un rogo para mellorar a accesibilidade e a inclusión das persoas con TEA no noso municipio. Con todo, o que sucedeu no pleno foi desalentador. A pesar de que o BNG, o PSDG e PEC votasen a favor. Non precisa dibuxos, tal e como está manipulando. Precisan dibuxos noutro sentido, pictogramas. Non é un pictograma e non está para as persoas con TEA, nada diso. Eso era simplemente unha sinalización. Agradecería que se cuidara moito o vocabulario porque a lingua pode ferir. Pictogramas son signos pictóricos que poden entenderse sen texto nin explicacións adicionais. Non existe unha lingua dos pictogramas. Eu creo que hai que deixar de facer bronca con isto. Creo que ese ton non é adecuado para este tema, creo que non visibiliza o que queremos visibilizar, ensombrece do que estamos a falar. Creo que as persoas con TEA merecen que esta corporación mostre sin matices o apoio a esta moción. Como vedes, durante a discusión da moción, membros do goberno fixeron comentarios descalificativos cara a persoas con autismo, mostrando unha falta de coñecemento e empatía alarmante. Lamentablemente, isto non é novo. Cálate ti, parapléjico. É unha prioridade para este concelleiro o tema das plazas de minusválidos. É unha prioridade, desde logo, para as persoas con situación de discapacidade. En plenos anteriores vimos comentarios similares e desfavorecen a inclusión e perpetúan estigmas contra as persoas con diversidade funcional. Ademais, debemos lembrar que o pasado outubro PEC presentou un rogo sobre un protocolo de lecer inclusivo que foi aprobado por unanimidade, mas parece ser que esa decisión quedou no esquecemento, xa que non están implementando ningunha medida. É hora de que sixamos un cambio real e accións concretas para promover a inclusión e o respeto cara a todas as persoas.